compañeiros, 6:42 da tarde. Estamos con César Pai e con César Fillo, que viviron un suceso extrañísimo aquí en Padín, en Campo Lameiro. O tellado da súa casa, que esa, saiu polos aires, e o tellado da súa casa, que non a seguinte que está ali, tamén voou polos aires. Isto pasou na tarde de onte, non, César? Ás 5 da tarde. Son as 5 menos cuarto, 5 da tarde máis ou menos. O teu fillo non estaba aquí, pero ti sí que estabas. Eu sí estaba. Que sentiches? Eu sentí un foleón de aire moi fuerte, como se fora que chaman un tornado, como un ruido raro, e vin que estaba arriba, e vin que se viña que se movía, pero levantábase dunha maneira que non... Ti escuchaches un barullo... Un barullo que non sabía que era. Era o vento na viña, e unha cousa que facía un ruido, pero un ruido raro, que era unha granizada, despois da granizada, veu eso. Nunca escoitaras un ruido parecido a iso? Non. Onde estabas nese momento? Estaba na casa do fillo, arriba na bodega. Estabas na bodega, porque ti, César Fillo, non estabas aquí. Non, eu non estaba. Chámate teu pai. Xa, meu pai contame, dime que estaba na bodega, o que máis ou menos redactou ele aí fai un anaquiño, e que fixeron folio de aire, que houbera daños, que tiña el o tellado da casa de levantado por dos lados, e que na miña tamén tiña que haber daños, que se vía os comidos dañados, e se víanse varias cousas dañadas. Pero tampouco pensei que fora tan grave as cousas como son. E viñeches ata aquí. Non, eu non vin, eu seguín traballando. Non lle diches importancia nese momento. Dei importancia, pero cando me falou dos cubios pensei que, bueno, unha tella que se moveu, pero, bueno, unha cousa pequena, non pensei que tiña a gravidade que tiña nin por asomo. O teu tellado ten varios buratos, pero o tellado de teu pai prácticamente como plastilina, todas as tellas fora, incluso que xa está agora un poquinho mañado, pero foi como plastilina. O tellado do meu pai é como se fora unha lata de sardiñas, é dicir, abreu-no así de lado e foi dando para atrás, é dicir, exactamente igual o efecto con lata de sardiñas. Isto é extrañísimo porque na aldea hai máis casas, pero as únicas casas afectadas foron as vosas. Por que? E que raro que as... Eu creo que empezou por aí, máis ou menos, por aquí, pasou por a esquina da casa, e máis todo o que está roto hacia a parte de aquí, quer decir que eso que foi curioso, por aí. Que curioso. Estamos quedando sin tempo, compañeiros. César Fillo, César Pai, grazas por contarnos isto. Rápidamente se puxeron a mañalo, nos, pues, deixámoslo aquí. Gracias a vos.